non había diñeiro para estudiar, entonces pois tiña que traballar, era o meu. Son conserveira. O meu traballo consiste en enlatar pescado nas latas. Vale, son gardacostas. O noso traballo consiste fundamentalmente na protección do recurso mariño, en vixiancia pesqueira, en salvamento, aínda que non é a miña parte de salvamento, e loita contra a contaminación. Traballo en salvamento marítimo aquí en Porto do Sol, no Monte Encha. Eu sou mariscadora. Bueno, na casa, labores, pero cada marisco sou mariscador, na campaña. Son bióloga e traballo de asistencia técnica na Cofradía de Pescadores de Noia, desde 2003. No, vamos a ver. Eu non tuve moito en que elegir. Non podía estudiar porque, claro, non había diñeiro para estudiar, entonces... Pois porque desde sempre tuve traballos relacionados co tema do mar, traballei na conserva, traballei como mariscadora a flote, traballei nunha cetaria, e surxiume esta posibilidade de traballar para a administración e pensei que sería un traballo moito máis cómodo. Pois moitas veces non sabemos que facer. Entón, eu cando cheguei a esa edade, pois non sabía moi ben que estudiar. Pero realmente foi unha casualidade acabar en náutica, unha boa casualidade, porque ao final tuve moita sorte, gustame moito o que fago e gustoume moito a primeira carreira que estudiei. Entón, xa desde moi nena, meu pai andaba marisco, xa me pongo o robot. Como idea era moi axudar. O meu sonho era ser maestro de matemáticas. Porque na escola non cheguei a máis nivel. Era como ellos me daban. Pero xa non pude ir no instituto. Éramos catro irmáns, eu era a maior de todos. Empecé a darme conta que o que quería saber era interpretar o medio, saber se as especies da que estaba rodeada, salir ao campo. Estuve traballando en consultoría ambiental uns anos, por medio de becas, con departamentos universitarios. Pero tens que facer moito campo e aprendelo ti no campo, é unha facultade. A ver, dentro deste traballo que teño ahora, salvamento, xusto no meu centro de traballo, estamos igual, homens e mulleres, máis ou menos por igual. Non era o habitual hai uns anos, isto é bastante novedoso. De uns anos para aquí somos moitas, pero antes non. E cando estaba traballando nos barcos, pois non había casi, o sea, pois alguna vez era incluso a única. Non hai moitas mulleres na marina mercante. Antiguamente porque había mulleres, pero agora xa estaremos, porque entrou moitísima xuventud e moitísimos chavales, moitísimos. Sempre, a conserveira sempre foi... Foi máis de mulleres. Agora non, agora hai homens tamén. O que pasa é que sigue predominando moito máis a muller. Pois o motivo, se o hai, é porque o que sigue sendo de sempre. 29 traballadores de gardacostas e mulleres somos, eu estou contando a mañá, somos 7 solo. De 239 somos 7 mulleres. Das 9 mulleres que hai, das 7 mulleres que hai, 2 están en traballos de oficina, e as outras entramos agora, cando a mí fai 3 anos e medio, entraron 2 chicas que son patronas e 4 mariñeiras, e 3 mariñeiras. Eu cando, bueno, os homens son todos iban na flota, no barco, todos. Mulleres ao barco, antes iban moi pouquinhas. Agora van moitísimas mulleres no barco, porque vai escoller os homens. E a pé, creo que antes eu acordo-me que eran 3 ou 4 homens nada máis. Entón, a hora de facer outras cousas, temos demasiadas responsabilidades. Entón, creo que se lle apoia máis aos homens na cuestión laboral, na proxección laboral, que as mulleres, que o teñen máis difícil, porque, ademais, asumen outras responsabilidades. A cofradía, a lei de cofradías, con a normativa, en Noia sería difícil. Non é imposible, porque hai moitas armadoras que son mulleres. Hai moitas mulleres que teñen barcos, que están ao seu nombre. Pero como vai por sectores, o sector da flote é moito máis forte, que está dominado por homens, os representantes son homens. Pero cada lei, pero bueno.